Pois neste libro traise un segredo, que é o segredo do propio trasno. Durante toda a obra vaise debullando a partir dos 7 capítulos, e en cada capítulo ten unha serie de poemas. Estes poemas reflicten a un accidente xeográfico e tamén a unha emoción, que van ligados todo para descubrir ao final do libro cal é o verdadeiro segredo. En que te baseaches, en que te inspiraches, por onde bebiches? Pois a verdade é que vivín da miña experiencia que tive en Islandia no 2022 grazas a unha bolsa literaria que concedeu a Deputación de Ourense e que tiven a honra de desfrutar alá. Entón mestura un poquinho que a paisaxe islandesa e a paisaxe de aquí, de Galicia, porque ao final ten algún punto en común, sobre todo este verde que nos caracteriza, non? E que en Galicia, pois eles tamén o teñen, non en forma de árbore, senón que o teñen en forma de mozo. É dicir, eles teñen pradeiras enteiriñas cheas dese verde, non? Entón recordoume un poquinho ao verde que temos nós, por eso quero, de algún xeito, ensalzar as emocións a través da paisaxe. Moi ben. É a túa primeira obra literaria? Non, realmente é a miña segunda obra, pero eu considero case como a primeira, non? Porque ao final eu fixen un libro chamado Cristal, o que pasa que foi por autopublicación. Logo, isto, ir por unha editorial, eu penso que xa está moito máis traballado, ten unha mellor edición, polo tanto, eu penso que este é o meu primeiro libro, realmente eu considero o meu primeiro libro. E cales son as emocións que che veñen, Xandré? No libro? Sí, no libro e aquí agora en directo. Agora mesmo, pois, un pouco de nerviosismo, non? Como non, a parte moitísima ledicia por poder compartir con todos vos pois esta experiencia, xa que para min é algo único, ademais nun lugar como este, e ademais na miña cidade natal, en Ourense. E, bueno, durante o libro debullanse moitísimos temas, como, por exemplo, a propia soidade, a raiva, chega un punto que é o desquice, a tolemia, e o final do libro que é a propia inocencia. Guau, pois iremos a el buscando ese trasno que levas na mirada, querido. Moitísimas grazas. Alejandro Fírvida, vas a acompañar a Alexandre, non? Efectivamente. Bueno, contame, como van ser eses temas? Pois penso que vai ser unha experiencia para o público inesquecible porque compaxinamos dúas artes como son a poesía e a música e creo que é moi agradable, sobre todo por a calidade das verbas deste escritor que eu a verdad o conocín hoxe e o que vamos a tratar é de facer chegar a súa obra a todo o público asistente mentras eu o acompaño improvisando en tempo real as palabras do que el pronuncia neste caso. Así que ti tamén vas a ser un creador, aí en cada instante vai ser unha composición única e irrepetible, non? Exacto, é unha conversación entre ambos. Fantástico, pois parabéns e enhoraboa. Moitas grazas. Grazas. Sempre, como sombras, fantasmas das perdidas, deixai que me planten lume polas boas ervas, inocentes ortigas, por repousar en vos ciencias da política, que se amasen con emporcalladas maus, finxindo estar limpas, a vos podremia da carne sal, que precisa da verdade sal e dor para poder consumila. Queimai a bruxa, queimai a que un día foi compañeira, home, muller, amiga, vecina, aquela que lle petastes na porta, reclamando meigallo que curase a ferida. Queimaina, faceino valentes, servidores da lei con atrapallada lingua que soa valía. Veña, xente, acendei palla por palla sen descanso, inclementes, nesa boca do demo que non gasta saliva. A bruxa perversa que chantou vasoira propia na mentres maus e pés lle ardían. Imos sendo pobo, con pregarias de lonxe que se achegan. Queimadas son, xa máis felicidade. Permanecerei, pois, aquí onde o fume mestura a morte, para pelar bolsas e por sempre aniñar nas vosas linguas